A plataforma loita gañou onte unha pequena batalla. As súas representantes foron recibidas pola Xerencia da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Un gran paso para un colectivo que loita polos dereitos sanitarios dos menores e das mulleres embarazadas. Tocamos sobre todo tres temas que eran para nós os máis urxentes de tratar, que era o acompañamento de menores, o tema das listas de espera en atención temprana, o tema da sustitución de profesionais de atención temprana, que ás veces pois nos estaban facendo, había algúns nenos e nenas que se quedaban sin as terapias, e o tema de partos no hospital, aquí no Hospital Provincial de Pontevedra. Tamara Campos foi impulsora e quen deu forma a este movemento. Recoñece que na reunión se viviron momentos de tensión, pero que tamén foi posible o diálogo. Despois de case 2 horas de encontro, marcharon co compromiso verbal de que se revisaran os protocolos. Parecía que estaban de acordo en intentar cumplir o que nos pedíamos, pero claro, unha cousa é o que se di e outra cousa é o que se fai. Nós agora vamos a esperar e darlles un tempo para que se organicen e intenten pois mellorar as cousas, que é o que queremos solamente, mellorar as cousas e axudar as persoas. Agora a xerencia reunirase cos diferentes servizos implicados na atención sanitaria dos menores e das mulleres embarazadas. Dende Loita insisten en que as súas reclamacións non son do outro planeta, só piden un trato humano. Que en teoría vanse reunir pediatría, obstetricia, xinecoloxía, atención temprana e tamén anestesia para traballar un pouco en este tema dos acompañamentos a menores, do respeto dos partos humanizados para as nais, un pouco pois o que nos pedíamos, sobre todo desde o principio. En tan só 15 días de existencia xa son máis de 700 as persoas que apoian as reclamacións de Loita, un crecemento exponencial que dende o colectivo interpretan como unha proba da existencia dun problema real na atención sanitaria. A sociedade está farta, estamos fartos de que se pisen os nosos dereitos, e non pode ser. E aparte, con algo tan vulnerable como son os nenos e nenas, eso, pois non teñen voz, nós temos que falar por eles. O tema dos partos tamén é moi importante, porque aí as mulleres pois temos medo a que pase algo mal, e ás veces pois fan cousas que non hai por onde collelas. Eso non pode ser, eso ten que cambiar, pero xa. Dende a Xerencia da Área Sanitaria explican que analizarán as demandas expostas pola plataforma e comprométense a potenciar a humanización na atención aos menores e no momento do parto. Dende o colectivo darán un tempo prudencial para que se produzan avances, pero tamén avisan, se non hai cambios reais, volverán loitar para que se respecten os seus dereitos.